cabe, é difícil que un fale da súa obra. Entón, todo o que poda decir probablemente non seña moi acertado. Creo que son un pintor expresionista. Pero esta denominación de ser expresionista é un pouco para andar por dentro da casa, non? Porque que é ser expresionista? Hai moitos xeitos de ser expresionista. Entón eu son un expresionista do meu xeito, pero a pregunta é cal é o teu xeito, como te defines? Pois simplemente un pintor que fai o esforzo de pintar como pode, como sabe, e que me vai salindo unha pintura expresionista, pero ao meu xeito. Influencias tiven de Bello Piñeiro e tamén de Vázquez Díaz. Influencias son inevitables. Eu creo que son boas as influencias. Despois, os estilos dos profesores, dos maestros, vanse facendo propios de un, e un vai poñendo o pequeno grau de area, de modo que de xeito que xa vai un facendo a personalidade que ten. Bueno, o entorno da terra, o entorno da cidade, o entorno dos personaxes e do paisaxe é necesario e inevitable. Eu que pasei casi toda a vida aquí na nosa terra, pois inevitablemente, aínda que eu non me dei conta, inevitablemente está impreso na obra a influencia do entorno. Agora está facendo unha pintura que hai algúns que creen que é unha pintura moderna. Relativamente é unha pintura moderna, pero se repasan exposicións, museos xa de estranxeiro, se está facendo en moitas ocasións unha pintura que xa ten unha modernidade de fai 30 ou 40 anos. É dicir, non hai moita pintura moderna. O que pasa que hai un redescubrimento. Chámanlle o neoexpresionismo, pero hai pintura moderna, pero non é toda. En Galicia estáse pintando, eu creo que se está pintando bastante ben. Hai unha serie de pintores que xa son moi significativos. Despois, a pintura máis avanzada, máis moderna en Galicia, están realizando unha serie de pintores xóvenes, pintores e pintoras, claro, que algúns pois están no facendo ben, outros, ao meu xuízo, pois non, pero efectivamente non todos van a ser vos. Hai moitos, e non pode ser todos vos, pero con que señan unhos cantos, eso será unha ventaxa xa para a pintura galega.